Primeiro foron as borrascas que os obrigaron a parar e agora a suba do prezo do gasóleo polo conflito en Irán. O sector pesqueiro galego está preocupado polo encarecemento do combustible. Precisano para que os barcos poidan navegar e cada vez é máis inaccesible. En poucos días pasou duns 60 céntimos o litro a €1. Piden solucións para poder seguir traballando. O barco leva sobre 700 litros e gastamos ao día sobre 60 litros ou así. Fixemos a semana pasada a 0,54, estamos facendo ahora a 0,87 e onte estaba a 1,09. Nós estamos atónitos porque sabemos que este combustible que se está vendendo desde o principio de que subiu tanto, pois xa leva tempo acumulado aquí no noso país e no todo e non vemos justificante para que se nos suba tan de repente, non? Boas tardes, mércores 11 de marzo, benvidos ao Galicia Noticias. Un carné de identidade roubado na outra punta de España bastoulles para retirar 6.000 euros dunha conta bancaria allea nun banco en Tomiño. E non foi o único caso. En pouco máis dun mes cometeron 30 estafas ou intentos de estafas semellantes. Conformaban unha banda itinerante que caeu aquí, en Galicia. Hoxe imos contarlles ben como operaban. Escoiten un anticipo. Dedícanse a roubar DNIs por todo o territorio nacional e, utilizando os seus DNIs, van aos bancos suplantando a identidade desas persoas, sobre todo de mulleres. Retiraron en 3 sucursales bancarias hasta tamén 49.000 euros en efectivo, é dicir, en ventanilla. A oficina de turismo de Lugo pechada de novo polas ratas. Desta volta rillaron os cables e deixaron as instalacións sen luz. Veciños e hostaleiros piden que se tomen medidas eficaces dunha vez por todas porque a situación afecta a toda a zona. É verdad que vin rata ou lirio, non sei que eran, inmensos, na parte de atrás. Levamos anos reclamando que se reparen os inmobles que están en ruínas, esas ruínas evidentemente afectan a zona, pero tamén hai que facer unha campaña de ratización completa e ben feita para que non haxa este problema. A plena luz do día entraron roubar nun salón de peiteado da Porra do Caramiñal. Os ladróns aproveitaron o peche do negocio á hora de comer. Romperon o cristal dunha ventá e levaron os cartos que había no local. Os presuntos asaltantes fuxiron nun taxi. A policía abriu unha investigación e anda tras a pista dos cacos. Fui para casa para hacer mis cosas y ya me llamó una clienta, bueno, clienta no, una chica que conozco, que venía de recoger a los niños del cole y que me rompiera la ventana y que me la abrieran. Y nada, ya me vine y ya vi que estaba todo lleno de cristales y de piedras y me robaron el cambio y las propinas de las chicas. Os coñecidos como trixemelgos de Astureses están de aniversario, acaban de facer 80 anos. O seu nacemento nesa aldea do concello ourensán de Boborás fora daquela todo un acontecemento e unha sorpresa. Tiñan pouco peso e houbo complicacións no parto, pero saíron adiante. E hoxe en día teñen unha fermosa historia que contar, escrita a 3 mans. Ela tuvo esta primeiro, non sabía que había máis. Eu estaba atravesado seca e non deixaba salir a seguinte. Despois que tuveran a sorte de que saísen todos adiante, máis sendo 3. Todos estaban contentos e entusiasmados, sí. Como bebé, nunca nos peleamos, sempre xuntiños e sempre contentos. Esta máis eu andábamos sempre cantando. Liñas veñen, o liñas veñen, o liñas veñen me van. Operación antidroga esta mañá na cidade da Coruña houbo redadas en 2 barrios e hai persoas detidas. Andrea. Sí, efectivamente, polo de agora sabemos que hai máis dunha persoa detida segundo fontes policiais, pero aínda a espera dunha cifra oficial. Esta mañá a Policía Nacional levou a cabo polo menos 3 rexistros en vivendas da provincia da Coruña. Unha delas foi aquí na Rúa Vizcaya, no barrio dos Maños, no número 58, que se saldou cunha persoa detida. Este narcopiso leva anos alterando a tranquilidade dos veciños, segundo nos contaron, e agora existe a incerteza de se este será o golpe definitivo para rematar co narcotráfico. Tamén houbo outros 2 rexistros, un en Meicende, en Arteixo, e outro tamén no barrio Agradorzán.
un veciño díxonos que había un operativo policial tremendo, e bueno, o que sabemos é o que di a prensa, non? De que hai un detido, de que ao final entraron. Si é certo que este foi un edificio moi problemático hai ano e medio, pero ahora últimamente estaba moi tranquilo, que non significa que non houbera venta, non? No xuízo polo alixo do Simione, a defensa do principal acusado centrouse hoxe en desbotar calquera relación deste coas redes de narcotráfico do Salnés. Unha vintena de gardas civís testificaron hoxe na audiencia de Vigo, entre outras testemunhas, no xuízo polas 3 toneladas de droga incautadas no pesqueiro Simione no 2022. Todos eles participaron en diversos dispositivos de vixilancia, detencións e noutras operacións contra o narcotráfico no Salnés. Malia algúns seguimentos policiais que relacionan ao principal acusado con persoeiros relacionados con tráfico de estupefacientes, a súa defensa centrouse en desbotar calquera relación con esas redes e poñer en dúbida a cadea de custodia das probas. No banco sentan dende o luns o empresario residente en Vigo a quen acusan de organizar o transporte do alixo canda o capitán e outros 2 tripulantes do Simione. Un deles, un cidadán angolano que tamén está pendente de declarar. Mañá será a quenda de novas testemuñas, entre elas os peritos xudiciais. Tamén podería declarar o suposto líder da trama que solicitou facelo ao final da vista oral. A súa defensa baséase en que o Simione navegaba do Senegal a Portugal con múltiples avarías para ser reparado nun estaleiro en Viana do Castelo. 2 anos de prisión e unha multa de 12 millóns de euros que de non pagar sumaría un ano máis de cadea á súa condena. É o acordo que chegou hoxe na Audiencia Provincial de Ourense o considerado líder dunha banda que se dedicaba á fabricación ilegal de tabaco. A defensa confía na suspensión da pena do acusado por non ter antecedentes penais e ser o mesmo acordo o que se chegou co resto dos acusados nesta operación. A Garda Civil chamouna Operación Extraperlo e nela desmantelaron unha banda que se adicaba á fabricación ilegal de cigarrillos. Facíano por milleiros dende unha nave do Concello de Coles. Daquelo, hai xa case 6 anos, parte dos implicados na rede, 9 en total, foron detidos e xulgados, pero considerado seu cabecilla fuxiu. Finalmente foi detido en Portugal e hoxe sentou no banco dos acusados na Audiencia Provincial de Ourense, onde chegou a un acordo coa Fiscalía. O medio ofendido finalmente aceptou un acordo e, polo tanto, quedou condenado a 2 anos de prisión como pena de privativa de liberdade, 12 millóns de euros de multa, que como calquera pena de multa conleva unha responsabilidade personal subsidiaria, unha pena de prisión en caso de que non a pagues, que sería un ano de prisión. O acusado, declarado insolvente hai un mes, solicitou a suspensión da condena. E agora teremos que pelesar para que se lle conceda a suspensión de condena porque carece de antecedentes penais. Os visos parece ser que son bons porque se lle está aplicando o mesmo acordo que alcancei no seu día cos anteriores acusados neste procedimento. A parte de prisión e da multa, teríamos tamén unha indemnización de cerca de preto de 12 millóns de euros coa Axencia Tributaria, que en caso de ser insolvente, supón un crédito, digámoslo así, para a Axencia Tributaria que pode cobrar o resto da vida do meu cliente prácticamente. Na Operación Extraperlo, que tiña tamén ramificacións na provincia de Pontevedra, incautaron 600.000 cigarrillos elaborados nunha nave de Coles. Vixilancia aduaneira valorounos en 5 millóns de euros. A picadura de tabaco noutros 6. A man de obra trouxeron do estranxeiro sen saber os traballadores ao chegar aquí en que país se atopaban nin cal ia ser a súa tarefa. Segundo apuntou a investigación, traballaban case sen descanso por un salario moi superior ao que recibirían nos seus países de orixe. Daquela procedeuse inicialmente a detención de 25 persoas. Outras 2, a día de hoxe, permanecen prófugas. Os empresarios radicados na zona do Pousadoiro en Vilagarcía reclaman máis iluminación nocturna e medidas de seguridade nas zonas comúns para combater os roubos nas naves. É o mesmo lugar onde onte lles falamos do roubo dun enreixado e un portalón de grandes dimensións, metálicos ambos. Asiña lles contamos máis, será aquí, no Galicia Noticias. Houve un accidente de tráfico moi aparatoso, xa ben, esta mañá foi no quilómetro 301 da autovía das Rías Baixas, a 52, á altura do concello pontevedrés de Ponteareas.
Protagonizouno este camión de matrícula portuguesa que saíu da vía e acabou emborcado na medianeira da autovía. O condutor, por sorte, puido saír polo seu propio pé. A máis da Garda Civil de Tráfico, acudiron ao lugar do sinistro os bombeiros do Baixo Miño e tamén medios de urxencias médicas. O incendio dunha vivenda ocupada na Algalia de Abaixo, na zona histórica de Santiago, espertou as queixas dos veciños pola situación de abandono que, segundo eles, ten esa parte da cidade. Hai edificios enteiros, din, deshabitados e ruinosos, onde se meten persoas sen fogar. Nalgúns casos non xeran problemas de convivencia e noutros denuncian que mesmo se vende droga en pequenas cantidades. O incendio que afectou o baixo deste edificio situado no número 3 da Argalia de Abaixo, en pleno centro histórico de Santiago, non colleu por sorpresa aos veciños. Hai varios inmobles abandonados que están ocupados e non é a primeira vez que arde algún deles. Neste caso, por sorte, non houbo danos persoais. Un señor con un perro estaba aí, pero bueno, xa arderon máis, que se queimaron os dos lados, porque están aí tamén ocupas. Está o 5, que era a carnicería, desvalijaron por dentro porque o vexo que a porta aberta, toda desvalijada. O 7, que eran os amigos nosos, e tamén toda o mismo, non? E o 9, igual, todo que prenderanlle fuego. Tamén que arderan as ventanas e arderan todos. E iso está un abandono total. A convivencia cos ocupas no barrio xera controversia. Algúns non dan problemas, pero noutros casos din os veciños que trapichean e xeran un ambiente inseguro. Eu pasei hoxe, pero non paso, porque teño medo. Todo non paso, porque a xente que está por aquí, pois eso. E aos meus fillos e as miñas netas avisos que non pasen pola Argalia de Abaixo. Eu nunca vi nada conflictivo ni nada, non. Hoy vivían un par de personas que a mí non me producía ningún problema, nesta que ardeu. Pero bueno, evidentemente son persoas que necesitaban unha vivenda. Ese é o problema de fondo na opinión da maioría, a falta de vivenda. Non entenden que haxa edificios enteiros abandonados e ruinosos mentres o mercado inmobiliario residencial escasea e se encarece. Hai problemas con a vivenda, pero vas por aquí, por estas zonas, e ves todas as casas abandonadas e tapiadas. Eso non se debía permitir. Hai xente sin casas e casas sin xente. E claro, a xente ten que meterse en algún lado, non vai a estar tirada na calle. É unha pena que hai un montón delas abandonadas por aquí. Acaba de pasar por aquí, hai un montón delas ben abandonadas. Tiña que facer algo con elas, non sei o que, pero claro. É moita xente sin casa. Que poñeran un pouco de demanda da zona esta, o sea, que teñen que facer algo, porque na Algalia de Arriba non é así, pero nesta nosa, pero de sempre. O que tiñen que facer é, se os dueños non se fan responsables, que se faga o ayuntamento. É que mire por isto, porque isto é unha pena. No centro da vila e a plena luz do día. Así entraron a roubar nun salón de peiteados da Porra do Caramiñal ao mediodía. Os ladróns aproveitaron o peche do negocio a esa hora de xantar. Romperon o cristal dunha ventá e levaron os cartos que había no local. A policía abriu unha investigación e anda tras a pista dos ladróns. Neste salón de peiteados traballaban esta mañá con normalidade, pero co susto aínda do roubo que sufriron onte ao mediodía. Salí sobre la 1 y nada, fui para casa para hacer mis cosas y ya me llamó una clienta, bueno, clienta no, una chica que conozco, que venía de recoger a los niños del cole y que me rompieran la ventana y que me la abrieran. Aproveitando ese momento de descanso, os ladróns entraron no establecemento, pero non a través da porta principal, senón rompendo unha ventá. Unha vez no interior dirixíronse á caixa e tamén levaron as propinas depositadas nun peto situado no mostrador. En total, preto de 300 euros. Es que había un bote con monedas de cambio y en la caja había algunas monedas y billetes pequeños de 5 y de 10. Varias testemuñas alertaron da presenza de persoas con actitude sospeitosa. Vieron a una chica de aquí del pueblo y con otra gente que no conocida, pero sí, a la chica sí era conocida. Chama a atención que o salón de peiteado está ao carón do cuartel da Garda Civil da Pobra e tamén das dependencias da Policía Local, unha circunstancia que non arredou os ladróns para entrar a roubar. En el centro no bajamos rejas al mediodía porque es, o sea, vamos y venimos y que eso, que a partir de ahora cerrar todo bien cerradito. A policía ten en marcha unha investigación e anda tras a pista dos presuntos delincuentes. Os empresarios radicados no polígono do Pousadoiro en Vilagarcía advirten da inseguridade da instalación pola falta de luz en determinados puntos e a ausencia de vixilancia. Unha preocupación en aumento tras o cuantioso roubo de metal nunha das naves.
Tras un cuantioso roubo de metal a pasada fin de semana, a preocupación pola inseguridade rexorde entre os empresarios do polígono do Pousadoiro, en Vilagarcía. Segundo os propietarios das naves, o parque industrial está exposto aos furtos, especialmente nas horas da noite, cando a actividade empresarial se reduce significativamente. Non hai moito movimento pola noite, hai pouquiños coches, é raro. Entón, claro, eso ten un efecto negativo. Cando hai poucos coches, hai pouco movimento, estamos preocupados porque é un polígono un pouco afastado e a verdad que os cacos poden traballar con certa impunidade porque pola noite aquí non hai vixiancia privada. Precisamente a falta de luz é un dos principais problemas que salientan os propietarios, concretamente nun dos extremos do polígono onde moitos dos farois non contan cunha lámpada funcional. Esta noite ven para a mirar para como estaba o tema e desde aquela nave hasta aquí todo oscuro. Eu hasta diría que tocaron o cuadro ou algo para poñer esta zona toda oscura. Temos a iluminación da calle principal, pero claro, isto é unha única calle, poden entrar polas zonas menos iluminadas. Ademais do último caso, outras das empresas establecidas no lugar foi obxectivo dunha tentativa de roubo en 2024, onde os ladróns trataron de levar varias hélices de propulsión para barcos. Dende entón, a maioría das instalacións privadas contan con equipos de videovigilancia, aínda que os empresarios botan en falta medidas de seguridade nos espazos comuns do polígono. Os controles que podemos ter, témolo a cada empresa, o que cada empresa teñamos. Nós temos alarma e temos cámaras, pero non hai unha vigilancia no polígono para todas as naves. Era bo que a policía se deixara ver con máis frecuencia, sobre todo nas horas de noite, porque precisamente ten ese efecto disuasorio, non? Máis que polo control que podan ser de que os pillen cando estén facendo un hurto, non? Os propietarios consideran estas medidas necesarias para o polígono, especialmente ante a posibilidade de que máis empresas ou servizos se instalen no lugar no medio prazo. A Oficina de Turismo de Lugo tivo que pechar de novo pola razón dos roedores que desta volta rillaron os cables e deixaron as instalacións sen luz. Veciños e hostaleiros piden que se tomen medidas. Había menos dun mes que a Oficina de Turismo de Lugo reabrira as súas portas tras permanecer pechada dende decembro para selar os buratos do edificio e evitar así a entrada de ratas. Pero os roedores buscaron a forma de acceder outra vez e fixeron a través das canalizacións dos cables eléctricos que deixaron estragados. Ante a falta de luz, as instalacións deste céntrico inmoble tiveron que clausurarse de novo. É verdad que vin rata ou lirio, non sei que eran, inmensos, na parte de atrás, onde hai moita maleza e na parte de adiante, obviamente, non os vin. Se fora unha cousa tipo plaga, pois me imagino que tamén andarían pola calle, non? E verías algún, ou polo menos viría eu, porque xa digo, eu estou todos os días aquí. Eu non vi absolutamente nada, o sea, eso ten que ser un problema puntual nese edificio. Toca ante a orixe dos roedores, sospeitase que proceden de algún ou de varios dos inmobles próximos que se encontran abandonados e con maleza. Nós temos a seguridade de que todo se debe a un edificio que hai en obras? Non temos esa seguridade, pero, bueno, evidentemente, 2 e 2 son 4. O sea, é de sentido común que unha zona que está abandonada, que está en ruínas, que está provocando problemas aos veciños importantes, que incluso xa foi o xulgado o tema, pois é razoable pensar que tamén ten algo que ver con esta situación. Ante a presenza pertinaz de ratas, os veciños e empresarios do recinto histórico da cidade piden que se tome medidas. É dicir, que se identifique o problema de raíz e que se derraticen os espazos onde crían os roedores. Eso habría que solucionarlo, porque, a ver, o tema das ratas, eso ao final acaba invadindo todo isto. Pois que tendría que tomar medidas a administración ou que leve este tema, pois para que desaparezca iso, porque senón chegaremos a ter invasores por todos os sitios. Levamos anos reclamando que se reparen os inmobles que están en ruínas, esas ruínas evidentemente afectan a zona, pero tamén hai que facer unha campaña de ratización completa e ben feita para que non haxa este problema. Pola súa parte, dende o Concello de Lugo, sinalan que os operarios municipais están a traballar para reabrir a Oficina de Turismo de xeito inminente. E no caso de que o problema persista, tomaránse as medidas pertinentes. Parece que as rodaxes de películas e series están sendo accidentadas nos últimos tempos en Galicia, sobre todo co patrimonio Reyes.
Sí, porque nesta cidade bella da Coruña, por exemplo, atoparon rota esta columna que fai de peche nesta praza das Bárbaras. Algúns veciños aseguran que apareceu así tras a rodaxe dunha serie que tivo lugar nesta zona hai un par de semanas. A máis, atribúenlle aos vehículos pesados que tiñan aquí estacionados importantes estragos no empedrado. Roto e tirado no chan, así atoparon este pivote da Praza das Bárbaras. O episodio que contamos, o último que ocurriu, foi que estaba rodándose unha serie, Árdora, creo que se chama, e aquí fixeron un set ou un tipo de tal, entraron camións pesados, e o día seguinte pois apareceron unha serie de desperfectos, e ao peche a entrada a unha columna, pois apareceu no chan tirada. Porén, días despois, a estrutura apareceu desprazada varios metros e agora permanece debaixo desta árbore. Es una pena que la tengan así como la tienen. De hecho, hasta hace muy poco tenían puesto aquí como una cosa de maderas que gracias a Dios la han quitado antes de que se cayera. Yo creo que están descuidando bastante el ayuntamiento, la ciudad vieja. ¿Cómo está? Y dicen que es uno de los rincones más bonitos de Coruña, o sea que... Outra das súas queixas é o estado en que quedou o empedrado da praza por mor, din, dos camións. O chan, pois nos lados quedou danado pola entrada duns camións, entendemos, dicimos que é a produtora porque ocurriu cando eles estiveron aquí. Imagino pois que se han dado conta e se alguén os ha visto ou o que sexa, pois darían parte. Nós o que facemos é denunciar cando aparecen estas cousas e entendemos que o Concello terá un control. Unha situación, aseguran, que supón un risco para a veciñanza, pero xa non só nesta praza, senón tamén nas rúas da contorna. Las baldosas levantadas. Temos continuamente comentarios nos locales, nas cafeterías, na panadería, de xente, de exemplos e de denuncias de xente que ven caendo, por desgracia ocurre máis a menudo do que nos gustaría. Muy peligroso, sí. La calle Damas, por ejemplo, también. Bajar por la calle Damas es súper peligroso. A galega quixo contrastar co Concello a autoría destes estragos e se hai aberto unha investigación, pero polo momento non houbo resposta. Onde non hai dúbida é en Celanova. Ali unha produtora que está a facer unha rodaxe na vila case fai desaparecer a pintada histórica Adiante Semanario feita por Celso Emilio Ferreiro e Pepe Velo na fachada do Mosteiro de San Salvador. O sector pesqueiro dá alerta pola suba do prezo do gasóleo. Encher o depósito custa hoxe case o dobre que hai un mes e así as cousas temen non resistir, Esther. Piden axudas e medidas semellantes ás que se habilitaron pola guerra de Ucraína en 2023. Agora ven como esta nova guerra en Irán volve impactar enormemente nos prezos dos combustibles. Hoxe dinos aquí que está algo menos de 90 céntimos o litro, pero que esta semana xa algún día pasou o euro litro, cando a media habitual podía situarse en alrededor dos 60 céntimos. Temen non dar sobrevivido despois, ademais, do que foi un inverno negro pro sector artesanal. Estiveron moitos días parados polo mal tempo e agora que toca sair, temen que non lles dean as contas por estes sobreprezos do combustible. Chegan repoñer o combustible que gastaron no traballo do día e, últimamente, cada día é unha sorpresa. Gastamos ao día sobre 60 litros ou así. Fixemos a semana pasada a 0,54, estamos facendo ahora a 0,87 e onte estaba a 1,09. É casi o doble, entendes? Nós gastamos moitos litros, este ainda non é un barco que gaste, pero un barco que gasta pois 150 ou 200 litros ao día. E a situación agrávase cos que gastan cousa de 1000 litros de gasóleo ao día. A parte que máis comprometida se vai ver é o arrastre por o consumo de combustible que ten. Con respecto o consumo do mes de xaneiro subeu o 60%. Estamos falando de aproximadamente un incremento de uns 1000 euros día. E o caso é que chove sobre mollado. Van 3 meses parados, estamos tendo un ano dos peores que hai para reparto de cuotas, non temos casi nada, unhas reduccións que nos fixeron, xa non se pode pescar, e por encima da pesca artesanal, o pouco que podíamos pescar, un pouco de beneficio, pois con este incremento de casi o doble do combustible, pois casi non nos fai rentable, non? Por riba dun euro litro ben comprometida a actividade se non son capaces de repercutir a suba no peixe. Esta é unha cuestión de gastos e ingresos. Uns ingresos como os do 2025 sería desastroso para a flota.
temen que a situación global empeore e piden medidas de axuda. Se nos palíe, polo menos, o margen de beneficios que está tendo os dos impuestos que estamos tendo, a medida que levamos unhas semanas con estes precios casi ao doble de precio que estaba antes, pois acumularse moitos impuestos e moitos beneficios, non? O que nos dixemos nós é que se nos palíe, que se nos baixe saco IVA, que se nos baixen os impuestos para que podamos seguir traballando e producindo, non? No mar esta mesma noite, o pesqueiro Tsunami quedouse en máquina cando traballaba preto da illa de Ons. A bordo ían 2 mariñeiros. Rescatounos unha embarcación de gardacostas de Galicia. Había condicións adversas no mar, estaban a uns 600 metros do perigoso acantilado coñecido como Buraco do Inferno. 112, bombeiros, policía... mirei que estaba así como colgado. Entón, xa comecei a chorar. Exausto, non? E pensei, xa morreu. Vin para aquí e comezou a moverse. Eu, que bo. Entón aí empecei, eu xa había posto con varias escaleras unidas para ver si el baixaba. O líder do grupo que estafaba en bancos con documentación falsa usaba mulas para conseguir eses carnés roubados e a mulleres para facerse cos cartos nas sucursais. El nunca daba a cara, pero finalmente caeu en Mos. 30 estafas ou intentos de estafa en só 34 días en oficinas de 3 entidades bancarias, sempre as mesmas. Curiosamente, ninguén denunciara ata que no Porriño saltou a lebre e caeron. Presentas unha muller na sucursal do Banco Santander en Porriño solicitando a retirada de 49.600 euros dunha conta bancaria, presentando un DNI que lle resulta sospechoso a un dos empleados da sucursal. En Tomiño tiveran máis sorte. Esa mesma mañá conseguiran retirar 6.000 euros da sucursal do mesmo banco. Sumado a outros enganos que lle saíran ben, levaban un botín de 49.000 euros e sen intención de parar. As mulleres eran as que daban a cara. Unha entraba no banco e a outra esperaba fora. Eran traballadoras a soldo dunha terceira persoa. O varón que detuvemos é o líder do grupo, un grupo criminal, que capta, digamos, como nos lle chamamos no noso argot, mulas, que son persoas que se dedican a sustraer esos DNIs, el paga por esos DNIs, por mellor 100 euros, 50, 100 euros, e el despois cata estas mulleres, seguramente por o seu estado de necesidade, para entrar a cara descoberta aos bancos, porque el nunca se ve a cara descoberta. No coche un Skoda branco levaba indo 6.000 euros da última fazaña e tamén 60 carnés, todos roubados en Cataluña e cun mesmo perfil. Os das mulleres son moi parecidos todos entre elas. Son ser de mediana edad, 30, 40 anos, rostros normales, digamos. Temos 60 DNIs que intervenimos, que estamos investigando de onde proceden esos DNIs. Por exemplo, un deles xa sabemos que foi, por exemplo, obtido dunha maneira de un roubo con violencia. Unha persoa que iba camiñando por Barcelona. Atravesaron a península de leste a oeste facendo paradas. Agora levaban un tempo xa sentados aquí en Galicia, sobre todo na provincia de Pontevedra. Aquí intentaron, por lo menos, cometer estafas en Salceda de Caselas, en Lalín, en Villa García, en Porriño, en Mos. O líder da banda ingresou en prisión. As dúas mulleres quedaron en liberdade con cargos porque se supón que seguen dirixindo non son un perigo, pero a investigación segue aberta e non se descartan máis detencións. Fixeron 80 anos os coñecidos trixemelgos de Astureses. Cando daquela naceron de impreviso nesa aldea do concello ourensán de Bógoras, foi todo un acontecemento e malia o pouco peso que tiñan as complicacións do parto, saíron adiante. Como agasallo de aniversario recibiron un libro coas súas memorias escrito por unha familiar. O 19 de febreiro de 1946 viña ao mundo Gumersinda na súa casa de Astureses, pero a nai Consuelo notou que algo raro estaba pasando. Ela tuvo este primeiro, non sabía que había máis, pero ela topábase mal. Entonces ordenaron de traila hasta as aletas de Astureses, hasta as aletas nun colchón ao lombo. Ya ali veu un coche esperada para levar a Ourense. E ya ali túvenos os dous. E eu estaba atravesado seca. E non deixaba salir a siguiente.
Entón, tuveron que cuidar das áreas. Despois que tuveran a sorte de que saísen todos adiante, máis sendo 3, e non contar con iles, claro, inda que tú a mellor a señora tería unha barriga grande, non se imaginaba que puderan ser 3 nenos. O nacemento dos trixemelgos foi un acontecemento extraordinario para esta aldea de Boborás. Todos estaban contentos e entusiasmados, sí. Que iso foi un gran misterio. Un gran misterio, pois nacemos moi pequeniños, con moi pouco peso todos. En Astureses decían por xogar con estes meniños tan especiais. Peleábanse por collernos. Todos querían coller a Angelita, porque era a máis gordiña. Como andábamos sempre xuntos, chamábamos a atención polo pueblo. E a xente todos nos quería coller. Non pasábamos frío nin fame. Eso era unha cousa que non tuvemos nunca. Nin fame nin frío. Tiñamos de todo. E iso que Gumersinda, Leopoldo e Angelita tiñan 3 irmáns máis, e nos anos 50 que non era doado. Nunca nos peleamos, sempre xuntiños e sempre contentos. E aí veñen os fillos de Senén, e veñen sempre contentos. Eran o que dicía o veciños. E este Moisés andábamos sempre cantando. Oliñas veñen, oliñas veñen, oliñas veñen e van. Como agasallo dos seus 80 aniversarios, a nora de Angelita escribiulles un libro contando esta peculiar historia que 8 décadas despois segue dando que falar. Xa está, non? Sí, muitísimo. En Viveiro xa están cos preparativos da Semana Santa, unha celebración que nesta vila se vive con intensidade. Está declarada de interese turístico internacional e todos os anos atrae milleiros de visitantes. Ten 39 pasos e os máis antigos son de gran valor artístico, datan do século XIII. A Semana Santa de Viveiro é unha das celebracións máis enlleiras de Galicia, consta de 39 pasos, 8 irmandades e 3.500 confrades. É unha Semana Santa sentida, unha Semana Santa que se desengrana cronolóxicamente vivindo a pasión de Cristo e vívese non soamente con esa espectacular presentación nas procesións das rúas, sino co sentimento e a espiritualidade que levan todos os componentes nas mesmas. Recoñecida de interese turístico internacional, a Semana Santa de Viveiro atrae cada ano milleiros de visitantes. A nivel económico é realmente unha semana que move moitísimo. Dadevos conta que ao final estamos duplicando poboación, moitísima xente que ten segunda vivenda en Viveiro e aproveita para vir durante esos días de vacacións para aquí. Os hotéis, os días grandes están dende fai varios anos sempre o 100%, casas rurais, aloxamentos, realmente Viveiro, está cheo. Estes días están cos preparativos co fin de que as imaxes luzan o seu mellor aspecto e que os confrades teñan os hábitos listos. Están planchando 3 mulleres e xa levan un mes porque temos máis de 700 traxes da Irmandade de Mulleres da Santa Cruz, pero que cada traxe implica unha túnica, unha capa, un capirote, unhas calzas, e isto multiplícase por todas as cofradías. Días antes da Semana Santa baixo unha carpa, reúnense as imaxes que van participar nas procesións, hainas de gran valor. Eu pararíame máis no que son a representación do Santo no Encuentro e do Desenclavo, porque son con figuras articuladas que están enseñando a xentes como se mostraba a pasión a xente que ao mellor non tiña conocimentos. Razóns non faltan para visitar Viveiro. Fixeron falta varios intentos por parte dunha empresa especializada en podas en altura. Os operarios desprazáronse dende Cuntis, onde ten a súa sede, ata Moaña, onde estaba o carballo en cuestión. O traballo a realizar a 9 metros sobre o chan foi ben complicado e laborioso. Rescatar un gato aventureiro. Este é Hércules, un gato errante que acabou empoleirado neste carballo da casa rural de Olga García. Olga pasou varios días en vilo vendo como o gato non era quen de baixar. Moveu ceo e terra para que alguén a axudase. Empecé a chamar a todo o mundo. Puxécheste moi nerviosa, moi preocupada. Preocupada, sí, moi preocupada, por suposto. Chamaches a todo o mundo. A todo o mundo, pois empecé a 112, bombeiros, policía. Ninguén lle fixo caso.
Os seus métodos non foron efectivos. Sí, como colgado. Entón aí xa comecei a chorar. Exhausto, non? E pensei, xa morreu. Vin para aquí e comezou a moverse. Eu, que bo. Entón aí empecei, bueno, eu xa había posto con varias escaleras unidas para ver si el baixaba. Ata que a Providencia puxo no camiño de Olga unha empresa de poda en altura de Cuntis, Arboricultura Gaia, que conseguiron podar a pola onde estaba Hércules e recollelo cunha lona. Para iso, un operario tivo que gabear máis de 10 metros polo carballo. Tim, que ademais é inglés, con botas con clavos, comenzou a subir. O sea, e claro, había moitas ramas, comenzou a, sabendes aquí, que está todas... Unha poda, comenzou a facer unha poda. Cando chegou pertiño do gato, el asustouse e foi máis para arriba. Entón, eu penso que Tim subiu como 12 metros ata arriba en todo. Collemos unha lona entre todos, claro, esperando que caera o gato. Cortaron a pola na que estaba o gato. Sí, e aí agarrou a pola e xa o mandou. Entón o gato caeu encima da lona e fuxiu, pero fum. Esta foi a odisea de Hércules, que anda pola zona, aínda que segue sendo un pouco túzaro. Como adoitan facer os animais, o día seguinte do rescate, agasallou a Olga cunha pequena toupa.